Favoritismo pro Betanzos, pois 3-0 na ida, aí está, calando boca a súa antela durante toda a tempada. De momento, sí, pero ainda hai que acabar a faena, Alex Boán, Pedro Caballo Loco, retírase cun ascenso a terceira? Ojalá, sería, vamos, soño de calquera, non? E eu estou día a día cos chavales, afufándos, animándos, como Pucho, que leva toda a temporada sin marcar un gol. Levo yo dicindo, está guardado para ti, ten cuidado, vai chegar no momento adecuado. E mira, playoff, primer partido, primer gol, que abrir a lata, que sempre costa, e aí está. Pero quería centrar, Hai que preguntarlle a ele, ainda non falei con el. Fixemos un auténtico partido. Non sei se ascenderemos ou non, pero o nivel de algún xogador foi de terceira para arriba. É unha cousa que xa lle comentan tamén sempre os adestradores que fichan polo Antela, os xogadores que máis que menos vai acabar sucumbindo en Troico. Eso é unha realidade e creo que este ano se portaron bastante ben. Entonces, aí están os resultados, gracias a eso seguramente. Están donde merecen e máis que poden seguir subindo porque, vamos, o Unión Deportivo Ourense non ten teito. Jodido porque, claro, ascenderon onte e nos ganamos 3-0 e quedamos colapsados por o seu ascenso. non vos deron bola, non? Menos mal que apareceu Fica coa bola, macho. Efectivamente. Por eso vos estou moi agradecido,